A veciñanza de Vilaxoán tivo que celebrar un entroido pasado por auga. A festa organizada no Centro Sociocultural da vila viuse afectada por numerosas pingueiras que condicionaron o acto. A falta de mantemento está provocando numerosos danos no centro. Bueno, o Centro Social de Vilaxoán, eu creo que desde o principio, porque isto non é da hora, isto xa hai anos que se van arrastrando, como podedes comprobar, as deficiencias que teñen. É claro, pero ahora chegamos a un extremo que xa, francamente, aquí resulta bastante complicado facer algún tipo de actividade, sobre todo os días que chove, porque xusto chove na entrada que é unha cortina de agua impresionante. O mal estado das instalacións está a complicar a celebración das diferentes actividades que acolle o centro. Entón aquí pois hai xente que ensaya obras de teatro ao longo da semana, música, hai unhas pequenas clases de inglés que as veciñas que queren participar están aquí, e incluso fanse cumplanos para os rapaces de vez en cando. Claro, na temporada de inverno isto é unha locura de agua. Como podes comprobar, está todo desfeito, por arriba e por abaixo. O Concello presentou a Portos de Galicia un proxecto de reforma do centro cun orzamento de 90.000 euros. Sen autorización do ente autonómico non se pode levar a cabo. Claro, outro día unha xuntanza que tuvemos, o problema foi que se mandaron os escritos a Portos de Galicia, que ao fin e ao cabo en terrenos deles onde está ubicado o edificio, e hai que ter o permiso deles para poder executar calquer tipo de obra. Van 2 meses sin unha información que me pasaron do Concello, 2 meses que se mandaron os escritos e de momento teñen un silencio por resposta. A Asociación de Veciños pide a Portos de Galicia sentido común e garantías para que o centro funcione correctamente. Entón é que faciliten un pouco a labor, o sea, é que é inevitable, está chovendo, habrá que poñerlle algo ao tellado. De continuar neste estado, a veciñanza de Vilaxoán lamenta que os días de choiva van a ter que cancelar as actividades. Polo de agora continuarán agardando e protestando mentres Portos non se involucre.